As cifras falan de que 80 millóns de persoas saíron do porto de Huida como escravizadas cara a América. 80 millóns de persoas, sí, non me equivoquei nos ceros. 80 millóns de persoas, sí, máis que a poboación da Península Ibérica, máis que Francia e Portugal en conxunto. É duro, sí. Son Tania Veiga, profesora de danza malinqué, e hoxe quero que fagamos a ruta dos escravos. Huida, a vila onde fixemos un curso de danza en Benin, de onde saquei o material que levo compartindo contigo estas semanas previas, é unha vila turística por dous motivos principalmente, porque a cultura vudú está moi viva e porque de Huida saían os barcos dos portugueses cargados de escravos cara a América, o Caribe e as Antillas, o que se chama a diáspora. Sobre o vudú xa recibiches información abondo, me parece. Así que hoxe toca a ruta dos escravos. No posto anterior dicíache que a ruta dos escravos forma parte da nosa historia. É a nosa historia como humanidade, obviamente, pero tamén é a historia do país no que vivimos. Foron persoas espoliadas para espoliar recursos, enerxías e recursos sobre os que se sustenta o noso benestar. Non vou profundizar nesta idea, sería un post moi longo daquela. Casi prefiro que veñas comigo a facer a ruta e, se te apetece, que recapacites ti sobre esta conexión. Comparto, ademais deste audio, imaxes que complementan esta ruta. Paradóxicamente, fixemos a rota dos escravos ao revés, é dicir, comezamos polo lugar de onde partían os barcos, a porta de non retorno, e rematamos na Praza Chachá, onde se mercaban, onde se facían a venta de escravos. Así que eu tamén xa con todo ao revés. Primeiro, e realmente última parada, a porta de non retorno. Agora hai un monumento para conmemorar a todas estas persoas que foron víctimas da escravitude. A porta de non retorno sitúase no lugar dende o cal inda tiñan que camiñar casi 1 kilómetro para subirse no bote que os levaría o barco que terá por rumo América ou o Caribe ou as Antillas. O mural principal desta porta de non retorno trata de escenificar toda esta distancia. Non sei se podes velo na imaxen, hai dúas ringleiras de persoas e no medio un gran navío. Se nos deramos a volta, a imaxen sería o camiño que hai desde Huida, desde o pobo, hasta a praia. Sobre as columnas hai personiñas, non sei se se poden distinguir. Son personiñas porque están de xeonllos, homes e mulleres, representando as penosidades polas que pasaban antes da penosidade maior que sería a viaxe infinita para os tantos e tantas que morrían durante a travesía. A porta foi construída por Fortuné Bandeira. De onde crees que é este home? A onde che trae este apelido? Portugal, quizá? Ironías da vida, este arquitecto é beninés, pero porta un apelido portugués que fala precisamente dos tempos da escravitude, xa que foron os portugueses quenes comerciaban cas persoas dende Huida. Quero puntualizar aquí que non estou falando de que o pobo portugués sexa peor e máis atroz que o resto de povos. Sí, quero deixar isto ben claro. Bueno, e como empezo polo final, pois tamén che conto aquí cando finalizou a trata de esclavos. Pero antes de dicirche eu a data, me gustaría que pensaras ti, que pensaras por un momento cando crees que finalizou. Pois foi no 1848. E outra pregunta, oficialmente, cando comezou? Me sería super interesante conocer a túa resposta, porque seguramente estés equivocada na data exacta, pero quizáis tamén nos centos de anos que se fixo a trata de escravos. O Papa Nicolás V foi quen permitiu oficialmente a trata en 1454, así que bota contas e levamos a casi 400 anos, que serán máis de 400 porque houbo trata de escravos na clandestinidade. En fin, 400 anos levando xente para facer traballos forzados en América.
A parada anterior á porta de non retorno é a árbore do retorno. Que importantes son as árbores, verdade? Canta historia gardan e que ligada está a nosa historia a delas tamén. Antes de chegar á porta de non retorno, no seu camiño cara a ela, as e os cautivos achegábanse á árbore do retorno, para que a súa alma, unha vez morreran, non deambulara por lugar calquera. Estas persoas contornaban 3 veces esta árbore. Desta forma, a súa alma voltaría ao seu fogar e acompañaría aos seus ancestros. Tiñan medo de que as almas quedaran perdidas no medio do océano ou que de estar tan lonxe non souberan volver. O punto anterior, a árbore do retorno, é a fosa común, Zumbodji. Sinto moito non ter ninguna fotografía deste lugar que recordo bastante ben polo impacto que causa. Como te imaginas ti unha fosa común? Eu non tiña visto ningunha anteriormente. Pois isto era unha explanada de cemento de 6 metros de ancho cun mural no medio. E a altura deste mural se relaciona ca profundidade da fosa. Foi feito adrede por un artista con este motivo. E aquí xa che lanzo outra pregunta. Canto crees que mide este mural ou cal crees que era a profundidade desta fosa? Que volumen de terreno se necesitaba para meter os cadáveres daqueles que morrían antes de ser embarcados? 2 metros por 6, 5 metros. Esta fosa tiña unha profundidade de 10 metros. A esta fosa non só ian a parar as persoas que morrían tras o hacinamento, sino que ian a parar todas as persoas que estaban enfermas ou demasiado débiles e que se prevía que non iban a resistir o que lles faltaba. E eu me pregunto se serían tan duras as condicións de hacinamento, ou máis ben pregunto a ti, porque eu xa sei como foi. Por eso, a parada anterior é este lugar, o lugar onde hacinaban a todas as persoas. Chámase a Casa Zomai. Zomai significa onde a luz e o lume non entran. E, por tanto, esta definición acompañada de casa me parece un pouco extraña, porque non é un lugar habitable, agradablemente habitable, aquel onde a luz e o lume non poden entrar. Hoxe é un edificio de cemento sen rematar, pero no pasado creo que era máis parecido a chozas contiguas, ou máis ben, se a idea é evocarnos, eu pensaría máis en cortellos, porque como bestas é que trataban a estas persoas. Hacinadas, por suposto, foron sometidas a torturas varias que pasaban por non alimentalas e darlles auga non potable. Os máis rebeldes eran encadeados e mesmo lles puñan na boca un trozo de madeira para que non puideran berrar, como as bestas, xa cho dixen. Recórdoche que a temperatura media de Benín é de 32 graus, así que eu creo que solo con estar nun cuarto hacinado, a escuras, sin luz, con este semejante calor, xa é unha tortura. Canto tempo te imaginas que podían pasar nesta casa? Fágoche estas preguntas porque seguramente te quedes corta nas barbaridades que se podían chegar a facer. Pois 2 meses. E os que non resistían, xa o sabes, a fosa. É interesante un mural que hai na entrada deste lugar porque trae escenas das condicións nas que estos presos viaxaban nos barcos. E eu juraría que tiña unha foto desto porque sabía que querería contarche o que che vou a contar a continuación. Hai un debuxo en relieve, un debuxo de escultura que representa o barco visto desde arriba. É como se lle quitáramos a tapa e viramos a parte de abaixo do barco, o lugar onde todas estas persoas iban tumbadas e hacinadas, claro, colocadiñas unha a par da outra. Neste debuxo se intúe que están todas boca arriba. O noso guía non nos ia contar o seguinte, pero eu xa tiña información de outras fontes, así que lle preguntei e puiden verificar esta información. Resulta que non estaban todos boca arriba. De feito, non había ningún boca arriba. Refírome aos homes. As mulleres boca arriba e os homes boca abaixo. Para que? Pois para fornecer de favores sexuais aos patróns.
Sinto contarcho con tanta crudeza, pero é que non quero suavizalo. Que pasaba antes de chegar a Zomai? A árbore do esquecimento. A lenda conta que o rei de turno, e digo de turno non é con afán de desprestixiar, é que non din co seu nome, alá polo século XVII plantou unha árbore para levar baixo ela os e as cautivas. O propósito era que tras contornar esta árbore, e como anécdota contoche que os homes paseaban 9 veces e as mulleres 7 porque se pensaba que se correspondía co número de costelas. Tras contornar esta árbore, as persoas esquecían o seu lugar de orixe e as súas familias, e así se comportarían de forma máis sumisa durante o hacinamiento. Este rei de turno non era portugués, por si estabas pensando nesto, era o rei local. Si, sen a complicidade dos mandatarios locais, isto non tería sido posible. E o último punto nesta ruta á inversa, ou seja, o primeiro, é a Praza Chachá. Supoño que terás en mente, pois por películas, mercados de escravizadas e escravizados. En Guida, a venta de escravos facíase nesta praza. Si recolle este nome é debido a un regresado brasileiro que mesmo cando a escravitude estaba abolida seguía exercendo na clandestinidade. Foi inmensa a fortuna que o señor Sousa, apodado Chachá, Xaxá, me imagino, fixo tan inmensa que só, contando os varóns, tiña máis de 80 fillos, e todos ben mantidos. Este señor era ben recoñecido, podíamos dicir que formaba parte da nobleza, era honrado polos mandatarios locais, así que, segundo o meu criterio, estes eran igual de desalmados. Como se pode tratar a os teus irmáns como bestas? É algo que non me colle na cabeza, pero non teño por que ir a África e ir a trata de escravos, non? Mesmo pensando que a parte dos cautivos e das cautivas eran cautivos de guerra, e sei que anteriormente a esta época había escravitude en África entre povos africanos, polo menos polo que recolle a carta que escribiu Sundiata Keita, que como unha carta magna, a primeira carta que fala de dereitos humanos, os escravos eran persoas obrigadas a traballar nas casas, pero non sometidas a estas torturas, non? Peor é, para min, que continuamos a pensar que non todas as persoas somos iguais de humanas, e parece que o sufrimento de algunhas é moito menor que o sufrimento de outras. A connivencia e a complicidade tamén se atopaba nas divindades do vudú. Os vendedores facían ofrendas á divindade encargada das boas ventas, así que a mesma cultura estaba a catapultar os seus adeptos, e a moitas persoas que nin serían afíns a estes cultos. A última imaxe que che quero ensinar é dun edificio que non forma parte da ruta, pero que me parece unha imaxe bastante metafórica. Era o edificio onde se cuñaban, onde se marcaban os e as escravizadas. Cuñábanse para saber a que patrón pertencían e a que tarefas ían asignados. Pódese ver nesta imaxe que nun tempo este edificio debeu ser un edificio esplendoroso de corte colonial que hoxe está en ruínas e, ademais, rodeado de basura. Que é o que pode quedar de tales prácticas? Pois iso, ruína e lixo. Así que nós rematamos esta ruta particular volvendo á praia de Huida. Si queres podes volver a refacer esta ruta na orden normal para intentar encontrarlle mellor o sentido, buscar máis información pola túa conta. Só recordarche, antes de rematar, que hai cifras que falan de 80 millóns de embarcados. E cuantos máis serían os que chegaron a Chachá e remataron na fosa común? Si tes mal corpo, sinto realmente terche posto mal corpo, pero creo que a vez é necesario que non nos escapemos desta crudeza.
estamos demasiado afeitas a que sexan películas, historias cinematográficas, pero esta foi a dura realidade e, como che dixen ao principio, é parte da nosa historia, ou polo menos desde o meu punto de vista. Si coñeces a quen lle poida interesar todo o que comparto no blog, que é ben variado, pero sempre estamos cerca do continente africano e cerca da danza, non deixes de comentarlle que entre na web en danzataniaveiga.com, na Tantan Letter, escrito con 2 T's, isto sería danzataniaveiga.com/tantanletter con 2 T's, que me deixe ali seu mail e eu enviareille o contido do blog cada semana ao seu inbox. Abur!